Imos coa información deportiva. O Noies Caetano Horta estará nas semifinais do Dobre School Lixeiro. O remeiro afronta os xogos cunha meta clara: subir ao podio. Os Xogos Olímpicos de París xa deron comezo e pouco a pouco os representantes de España nos mesmos están entrando en competición. Onte foi a quenda de Caetano Horta que deu o primeiro paso para chegarse ao seu obxectivo, o podio. Xunto ao seu compañeiro do Dobre School Lixeiro, Denis Carracedo, pechou a súa clasificación para as semifinais que se disputarán o mércores. Horta e Carracedo viviron onte unha regata exixente. Compartían quenda co equipo suizo, actual subcampión do mundo e favorito para a vitoria, e non defraudou. A dupla española era candidata á segunda posición, prognóstico que tamén cumpriu. Tras unha boa saída, colocáronse entre os tres mellores e tras realizar unha regata moi sólida aseguraron o segundo lugar. Por diante, os suizos eran inalcanzables, aínda que no tramo final os españois conseguiron acurtar algúns metros. Esta é a segunda experiencia olímpica de Horta, que aos seus 21 anos suma xa un diploma olímpico conseguido nos pasados xogos ao quedar sétimo con Manel Balastegui. Agora, o Noies forma unha nova dupla con Denis Carracedo, onde a xuventude e a ambición súmanse en cada palada, incrementando o seu potencial para soñar con facerse cunha medalla en París.